O ceo da Costa de Carballo é un espectáculo continuo. As aves polo día e as estrelas pola noite ofrécennos momentos inesquecibles. Os diferentes hábitats que atopamos no sistema natural de Baldaio, praias, dunas, lagoa e marisma, fan que esta zona sexa perfecta para as aves. Algunhas atopan aquí un bo lugar no que coller forzas nas súas viaxes migratorias. Outras elíxeno como morada para pasar os meses máis fríos. En Baldaio, o silencio respírase, e as aves que migran a esta zona sábeno. O punto de observación que existe en Baldaio, moi frecuentado polos afeccionados, é un miradoiro extraordinario para iniciarse na observación de aves. Toda esta zona está declarada como Zona de Especial Protección de Aves e están citadas nos rexistros máis de 300 especies avistadas. Dende esta caseta de observación, mirando cara ao mar e cargados cuns prismáticos e con paciencia, poderemos descubrir especies mariñas como mascatos, pardelas, corvos mariños e araos. Estas aves ofreceránnos danza sobre o mar na súa busca de comida e veremos como atopan nos baixos de Baldaio un bo banco de peixe. Se volvemos a nosa mirada cara á lagoa, descubriremos especies como as limícolas. Estas aves de interminables patas e longos picos como as garzas son fieis a Baldaio. Sempre fan unha parada nas súas migracións atraídas pola contorna e a riqueza do lugar. En primavera, cando volen de África e van cara ao norte, e en outono, cando van en busca de zonas cálidas no continente africano, atopan na lagoa de Baldaio o mellor ecosistema para afastarse do frío inverno.